E damos paso ao premio ao mellor educador, monitor, adestrador. Primer teniente alcalde do Concello de Redondela. E o premio é para Marcos Serrano Rodríguez, principal artífice do crecemento exponencial que experimentou nos últimos anos a Escola Ciclismo Redondela. Actualmente triunfa como director deportivo no Rías Baixas. Vende a acadar o triunfo na Volta a Galiza 2016 co corredor redondelán Samuel Blanco. Recolle o premio o mesmo Marcos Serrano Rodríguez. Bueno, muchas gracias a todos, sobre todo al Concello por esta iniciativa, evidentemente. Y yo creo particularmente que este premio a mí me llega pronto como educador, ¿no? Monitor y adestrador, que es largo el premio de caray, ¿no? Porque realmente yo llevo 5 años, ¿no? Si sí se puede dar un premio por algo, quizás es porque hemos sido capaz un grupo de padres, de directivos, de niños, de intentar poner ciclismo en Redondela, ¿no? Redondela, Cesantes, Chapela, su comarca. Y yo creo que ese sí es el gran éxito, que sí que podríamos recibir un premio, porque quizás es una de las puntales que le faltaba al deporte redondelano. Y por último también dar gracias a todo el mundo, pues yo creo por la buena salud que existe en el deporte redondelano, porque por mi trabajo os puedo decir que no voy a muchos concellos donde haya tanto deporte y donde nos sincronicemos también entre todos, porque entre todos nos solemos ayudar y no suele haber problemas. Muchas gracias. E seguimos cos premios da noite. O seguinte é para o mellor educador, monitor, adestrador, Redondelá. Entrega o premio Jesús Crespo, concelleiro do Concello de Redondela. E o premio é para Manuel Lovera Vaz. Adestrador dende os 17 anos, todas as rapazas que forman actualmente o equipo senior feminino nutríronse anos anteriores dos seus coñecementos. Destaca o excelente trato ás súas xogadoras e os que traballan no seu entorno. Puntualidade extrema e unha grande orde no desenvolvemento dos seus adestramentos. Así que, sin máis, que suba a recoller o seu premio Manuel Lovera Vaz.
Bueno, pues nada, agradeceros a todos y mira, por lo menos hay mucha gente como yo trabaja y nos damos cuenta que a veces el trabajo se ve, aunque nosotros no nos damos realmente cuenta de la repercusión que tiene nuestro trabajo. Agradeceros a todos pues este honor o este premio que para mí es muy importante, sobre todo a mi familia. ¿Vale? Un beso a todos. Gracias. Pois pasamos co seguinte premio, que é o mellor equipo de Redondela. Cuarto clasificado, dándolle dereito a xogar o play-off por ascenso á segunda B. Na primeira quedou apeado na primeira ronda, avanzando ata a segunda a temporada pasada. Campeón da Copa Deputación nas últimas 2 tempadas. Recolle o premio Iván Crespo, Marcos Montes e Ignacio Molinos, do Clube Deportivo Choco de la Cisneros. Moitas gracias por o premio que nos habedes dado. Dende o clube estamos moi ledos polo reconhecemento que nos brinda, neste caso, o Deporte Redondelán. Agradecerlle ao Concello de Redondela o apoio tanto a nós como ao resto dos clubes do Concello. E, bueno, invitar a xente a que participe co deporte en Redondela e que destos tipos de galas e outros eventos que podamos ir facendo que sigan adiante. Moitas gracias a todos. Bueno, señoras e señores, xa estamos na mitad da gala. 6 premios levamos xa entregados, mirando esas caras de ledicia de toda a xente, porque subir aquí arriba e recibir algo que valore o teu esforzo, o teu traballo, sempre é de agradecer. E agora, para calmar un poquinho tantas emocións que temos esta noite, o mellor é ter unha actuación musical, vamos, sería xa o colofón da noite. E vamos a ter 4 vigueses, 4 percusionistas vigueses, que posiblemente cando suban aquí, pues van a sonar, porque actuaron nun programa televisivo de Telecinco, non sei se coñecedes, Go Talent, eles teñen talento, pero non chegaron a gañar, pero chegaron hasta semifinais, e de verdade que en programas así é dificilísimo chegar, xa pasar as fases para chegar ao programa, e máis chegar a semifinais. Entón, seguramente que teñen un talentazo e unha originalidade moi grande, porque non vos vou decir, mellor que suban eles, que actúen e despois xa falamos, porque a verdade é que non vai deixar calado a ninguén. Así que un aplauso para eles, que os presento, Admiran Cuartet. Fortísimo aplauso.
Bueno, ¿qué tal la actuación? Impresionante, ¿verdad? Eu creo que se equivocaron e tiñan que chegar a semifinales, pero seguramente, rapaces, que en vindeiros concursos vos teredes que presentar e seguro que gañades un premio. Iso segurísimo. Bueno, e falando de premios, nos temos que entregar aínda 6 premios máis. Así que vamos co seguinte premio, que é o premio á entidade colaboradora. Concelleiro de Redondela. E o premio, como non, é para Recambios Ochoa. Empresa familiar onde os seus fundadores criáronse en Redondela. Leva colaborando dende 1978 e o seguirá facendo nos vindeiros anos, xa que entende o deporte como un excelente medio para fomentar as relacións humanas e a educación, ademais de valores como a disciplina, a competitividade e o respeto entre os máis xoves. Recolle o premio Eusebio Ochoa, xerente de Recambios Ochoa.
Bueno, solamente agradecerlle a todas as persoas do xurado que pensaron na empresa de Recambios Ochoa para este premio. Estamos moi agradecidos, dalle moitas gracias. E dicirlo o deporte de Redondela que estamos, vamos, que pode contar con nós para seguir colaborando igualmente co deporte como hasta ahora. Moitas gracias.